Ese clásico de que a volta ao cole está chea de vaguas e de caras longas non vai cos rapaces de Meis. No regreso ás aulas neste CPI do Mosteiro, o que nos atopamos hoxe foron moitas ganas de volver coller os libros e tamén de reencontrarse cos amigos. Nos preguntámoslles que preferían, se quedar na casa ou vir á escola, e a resposta tiñan a clara. O cole. Teño ganas de volver a ir ao cole porque me gusta. Venir a xogar con os amigos. Ir ao cole a xogar con todos os amigos. Me gusta máis el cole porque así estudio máis. Pois con esa enerxía arrancaron esta mañá novo curso os alumnos de infantil, primaria e educación especial en toda Galicia. A algún sei que lle custou un pouco sair da cama, estirando ata o último momento un verán que xa se lles escapou das mans. Con nostalgia das aventuras vividas, explicábanos que non hai nada mellor que estar de vacacións. Sí, porque así te podes divertir, ir á playa e moitas cousas. Pero cousas da vida o bo sempre remata, así que o mellor que se pode facer é aceptalo con resignación. Non queda outra que volver ao cole. O cole en mis vacaciones non me gustaba, non quería ir, pero tengo que ir. Unha nova aventura que comeza para eles e un respiro en moitos casos para as nais e para os pais. Moitos recoñecen que lles custou conciliar nenos e traballo. Nas vacacións, bueno, eu por motivos personais un pouco, pero ben, son nenas moi maduras para a súa idade e a verdad que moi ben. No verán gracias ás abuelas que sempre botan unha man, porque se non, vaya por Dios. Un poquito sí, para tener un poco más de tiempo para hacer cosas, pero después de todo se echan de menos en casa. Las vacaciones muy rápidas, la verdad que entre la playa, fiesta y bueno, muy bien, la verdad. Con pena, pero bueno, hai que adaptarse, non queda outra. Estaba deseando, xa quería desear que empezara e aparte empezou con unha novedade del que era o primer dente que lle caeu, entón ainda queda máis contento todavía. Neste colexio de Meis estudarán neste curso uns 350 rapaces de primaria e secundaria. A estes últimos aínda lles quedan uns días máis de lecer. O seu curso vai comezar o vindeiro luns.